Fíjate, Mari Carmen, ¿qué? ¿Qué este rosa querés? Pues no sé, hombre, no sé. A ver, mujer, por mucho que intentes amañarte, no te vas a arreglar, ¿eh? Que portar un poco presentable, mujer, que chamé un estilista, porque yo ya sé que a usarlo no me do feito. Pero chamé a un tipo que... a Manolo, estilista, que montó un sitio de estilismo. Pero... Y va a vivir para darme unos consejos de maquillaje y todo eso. Bueno, ¿verdad, pues... Carmiña? Sí, sí. Tranquila, mujer, tranquila. ¿Y a qué hora ven? Ven ahora, tápame, díxeme, voy por allí. Porque tiña una boda primero, tiña que preparar una boda. Debe ser él. A ver si ti, que yo voy a no recibir aquí. Pero también llevo par. Porque cobran duro, ¿eh? Los estilistas estos, cuidado. Hola. Peinando. Hola, muy bien. Hola, ¿qué tal? Pase, que estoy... Estaba esperando. Sí, a mi hermana. Pero, ¿qué ¿cómo estás? Hola. Ay, ¿qué tal, gente? ¿Qué tal? ¿Qué toma un café, cualquier cosa. ¿Dónde venga para arriba? No. Casa de señoritas, mucha, nucha. Claro, sí, claro, no contaba. Bueno, no chi, pues tampoco bueno. Chiquis sin dar explicación de más, ¿verdad? Claro, tampoco. Él es Manuel, nucha. Nucha, Manuel, hola, Manuel, nucha. Pues sí, encantada. Bueno, gente, Manuel. Manuel es su nombre, ¿verdad? Solamente quería, viña por una, a ver si era posible. Sí, era posible, pero ya empezamos. Muchas gracias, qué detalle. Mira, tipo jarrao, normalmente traen las botellas chillas, pero bueno. Sí, siente, muy amable, que te pusimos abajo de picar. ¿Qué, Mari Carmen? Claro, abajo, cualquier cosa. ¿Qué, Mari Carmen? Pues a galiña no sé qué tiene. No sé, galiña, sí, te quiero tomar un café. Mari Carmen. ¿Quieres tomar un café o algo? Pues. No, gracias, no, no fue gracias, falta, no. Bueno, claro, pues ya vamos. Bueno, estaba allí contando a Nucha que eras un estilista muy afamado. Sí. Siempre fuiste, trabajaste de estilismo mucho tiempo. Bueno, exactamente, sí. De estilista, ¿no? ¿Dónde estiveche trabajando ti de estilista? Bueno, es cierto que una temporada estuve trabajando en Londres, pero no era exactamente de estilista. Cortaba pelos, sí, pero... Ah, ahí en Londres, sí. Cortaba allí pelos aos cans. Tenía una peluquería de cans. ¿Cómo? Sí, porque yo tenía un tío que estaba... ¿Cómo? Bueno, pues estaba emigrado. E deu me traballo porque eu antes traballaba aquí, traballaba pero de trasquilaba ovellas. Entón viu que o rapaz viu que tiña man e díxome, vente para Londres que ali hai moito traballo, e montei unha perruquería de cans, porque ali daquela aquí os cans non se lle cortaba o pelo. Non, nin agora tampouco, pero aquí os huevos e acaso, o rabo, sí, pero que son sí. O correcto, acordo meu, castraba así, digamos, ¿no? Castraba así, entón e depois tuvo Londres, cuidado, que Londres non é Vimianzo, cuidado, no. Londres é polo lado de Ribadeo, cruza la poza e a muller, Londres é unha cidade grande. Londres é grande, non? Iso é importante. É un grande país. E ves de Londres agora, de facer algún traballo ali con algún supermodelo? Non, veño un pouco máis abaixo. Veño de... A verdade é que veño de Vila de Cruces. Ai, Vila de Cruces, estivemos nos. Que bonito. E logo estive ali traballando agora, ou? Non, traballando non. Estive... É que precisamente falaronme moito de vos. Estive che desfacendo un pregón. Xa che dixen que non leva... Deixaxe des moi bons recordos, salí. Non falaba máis que de mucha, nucha. Arde bullo, estiveron aquí don... E eu estive dando pregón. Sí, pero mira, estive tamén ai, que estilista máis importante, verdad? Claro, porque un actor, unha actriz, un artista, como non, é normal que dê un prejón, pero un estilista, non? Ai, que E non sabe deso que me pasou. Que pasou? Das cousas máis importantes que me pasaron na vida. Sabedes que ali celebran a festa do galo do Corral. Marvemos. Marica, non pasa nada. Non te poñas. Non, bueno, porque o marido de Mari Carmen levaba un yo pa a festa do galo de Corral. Nos dixemos que se suicidara, que se tirara do poleiro, pero... Cortaron yo... Mari Carmen. No, a verdade que tú... bueno, sabedes que se celebra unha grande festa. É unha festaza, verdade? Preparan o galo con arroz, con todo... Mira como vira para ti, venga, venga. É verdade, Mari Carmen, tranquila. Hai grandes actuacións. Sabes quen estaba actuando ese día? La década prodigiosa. Non, a Roda. Arroz, o mellor grupo cante galego. E sabedes o que me pasou a mí? Que te pasou? Deixaronme cantar con eles. Que me dí? Que me estás contando? Nós tamén cantamos aí, fai atrás, aí, xa fai uns anos. No lugar, cantamos ca Roda. Que cosa, que cantaste? Cantamos esta canción preciosa de... Os bistecles. Ah, foi unha que cantei eu. Home ten un cousiño rejordiño ben feitiño co que bate na muller. E a muller ten unha raxa e xuntos os dous na casa danse justo canto quer. ¡Qué ricos son los bistecs! ¡Pintidos con alfalfa! ¡Mira, mira, Mari Carmen! ¡Yo como te atracará! ¡Hasta la que me guardo!
No lo pueden evitar. É unha canción que moito me gustaba, porque eu sempre, eles a cantan sempre. É unha canción que me parece que é unha canción original. É unha canción moi bonita, é pena dunha ensalada, porque viste que se patacas agora se lle manda así. Non hai que pedir a ensalada, ti xa sabes que vai sempre como guarnición coa carne ou coa patacas. Moi ben, aparte, digo xa unha cosa, aparte de estilista ves que se cuida, porque primeiro é a imaxe. Non, iso é importantísimo. Primeiro é a imaxe, verdad, porque ti que comes viste que les e patacas poucos. Non, eu fago unha estricta dieta. Xa sabedes que a dieta mediterránea ten moita sona. Moita, é moi conocida. Pero eu fago a dieta atlántica, concretamente a dieta galega atlántica. No verán, pementos de padrón, peixe, pulpo, marisquiños, empanadas. E no inverno de primeiro, sempre unha de caldo galego. E despois, pa non abusar, uns días touciño, outros días lacón, outros días cocido, outros días grelo, para non abusar do colesterol. Así estarde bueno, desgraciado. Sí, señor. Pero algo de ejercicio ten que facer. Que deporte, non teño tempo. O deporte, o que di a canción. Un home casado, mucha. Vos estades solteiras, non? En principio, si, hasta agora. É un auténtico desperdicio. Unhas mulleres como vos, xeitosas e apetecibles, non poden estar solteiras. É o mellor gimnasia que se fai o matrimonio para mantener o matrimonio que di a canción das patácolas e dos bistéqueles. Si, ainda que sea matrimonio ou sin selo. Non, sin selo, xa, a cousa pode ser complicada un pouco. Imagínate que... xa que me estás contando isto antes de que me maquilles ni nada, vou te enseñar a palleira. Ven comigo, vente comigo. Vente hasta aquí, ven. Mira. Llevo el prende, no. Llevo el prende, mira, ven. Aquí normalmente... Echémoslo todo de palla. Siéntate aquí. Por favor. Eres un jalán y un caballero. No, pero esto es como un niño de amor, ¿no? Esto es un niño de amor o unha palleira, mismamente. Vos aquí na aldea de Narbuño non tedes así moitos galáns, moitos pretendientes. Na aldea... Unhas mulleres como vos o desobxeto de ser. Na aldea hai moito jalán de nuestro señor. Vaya, ven, non é que sí, vos tendo así, pero... Pero xente así que fale como a ti, pouca, eh? Xa, loco. Pero tens falador. Pero aquí a xente non sabe falar. Xa, gústame falar. Gústache falar, ves que ve, eh? Sí, as veces falo demais. Bueno, pero así, tiras chollo, así... Por ejemplo, se non foras estetecien... Sí. Podrías ser monologista, que ahora levase moito estas personas. Hombre, nada, que teño feito monólogo. Hay personas ahora que cobran por falar en lo solo. Sí, é certo. Mira, os monólogos é unha cousa... Agora levase moito, pero unha cousa que a mí me pon moi nervioso, porque é diferente a facer cine, ou a facer televisión, ou a facer teatro. Ti si faz teatro, cine ou televisión, ensayas un papel, traballas con este, hai un tipo que dirixe, outro tipo que levas luces, pero cando faz monólogos, vas ti só. Ademais vas contando as cousas que inventaches ti. É como estar casi espido, como encerrarte con seis toros nunha corrida de toros. Podenche salir un toro, ben, pero os outros cinco podenche rastrear. É como unha cousa nerviosa. Non sei que me queres dicir de torear en pelotas, non te entendo nada. Non, é un día que un gran amigo meu, un gran artista tamén, non sei se supoño que o coñecedes, Cañita Brava. Ese que é o que te fala así, Cañita Brava, gran Cañita Brava. O peluquero, que é así. Non, non é peluquero. Pero se chamaba Llonguera, sí. Non, Cañita Brava foi o que me dixen. Manquiña, a gente lo que quere é marcha. Marcha e estilo. Tú tienes marcha, yo tengo estilo. No, me dijo al revés. Yo tengo marcha y tú tienes estilo. No pierdas nunca el estilo. Estaba diciendo, procura ser fiel siempre a tu xeito. Procureino y la verdad es que no va mal. Y vaya a Liña, que está ahí tirando las cosas. A Liña, a Mari Carmen, me echa la cara. A una cocina, ande revisando las cosas. Pero como que... Pero como que, Manquiña, pero ti... Por eso me sonabas a mí en tu cara. Claro. ¿Tú eres Manuel Manquiña? Eres estetilista. Hombre, sí. Con esta cara es difícil intentar pasar por... Mira, muñe, ¿te das cuenta que o que sale na serie esta que saló a parvado este? Ah, na película, era... Dale, xa ti, xa vio como era. Era visto. Esa, era visto, que vémola todos los días. Sempre vemos. Que tontiño é, verdad? É tan tontiño. O que facía de Josito? No, pero no. Oye... Josito é tonto. O que fai de Kevin José. O fillo é máis tonto. O fillo de Moncho. Ese é parvo. Ese non é un actor, verdad? É parvo ese. No, fai moi ben. É parvo.
Se non é parvo, é como se o fora, porque hai veces que vendes que ten que ser así para que o diga. Nin Kevin José é tan parvo, nin Puskás é tan animal. Eso de botarlle faire a comida ou pa quitar a grasa é unha broma. Pero é atractivo, Puskás. Pero é atractivo. Pero como foi que viñeche parar aquí? Porque a verdade é que eu... Pero ven aquí, me te chitaste te cien agora. Non. A ver, creo que isto foi todo un malentendido. Eu vi aquí porque viña co coche, viña de Vila de Cruces, pasaba por aquí, por Aldebullo, co coche, e quedei sin auga no radiador. Fui unha fonte, estaba seca, e falei cunha veciña e me dixo, vai aí a casa de Mucha Nucha, que son unhas mulleres moi amables, elas che dan a auga. E por iso eu viña aquí pedindo auga, pero... Ai, Dios mío, confundimos tú con este telista, Dios mío. Claro, vos empezades a falar, eu seguirles a vostedes. Por Manuel. É unha honra ter na casa da Conexa a Manuel Manquiña, señor. Home, non, claro, moitísimas gracias. Non contábamos contigo. O que tedes que facer agora que estou vendo que tedes este lugar tan maravilloso e tan acogedor, o que tedes que facer é invitar un día a todos os actores de Era Visto a traeros aquí a vosa casa. Xa está. Pois pa festa, que cando temos algo de comer. Perfeito. E o da hoja é posible. Colles na villa toda que queiras. Moitísimas gracias, señorita. Dame un bico, señorita. Un bico. Alta feitar. Alta feitar. Ai, os guapos. Vamos que queiras, eh?